Máis de 500 persoas participarán na Carreira Popular Santa Uxía que se celebra o sábado 28 de setembro con saída e meta no Malecón de Ribeira. O percorrido será de 10 km para as categorías dende sub-10 a máster, mentres que os pequenos realizarán probas máis curtas en función da idade. As probas vanse empezar inicianse a partir das 5 da tarde, contamos con 15 categorías, desde nenos e menores de 6 anos, ata a Máster 4, que é nados antes do 1964, e tamén temos a categoría Zapatilla Inclusiva, que é para persoas con diversidade funcional. Temos desde a carreira as probas principais que son de 10 km, que son desde a categoría sub-18 ata a Máster 4, que terá a saída desde o mercado municipal, chegará aquí a Esplanada, fará aquí o xiro, seguirá Malecón, García Ballón, Carolinas e despois o Paseo de Coroso ata chegar á Náutica, aí onde fará o xiro e fará o recorrido outra vez de volta ata aquí, que todas as probas e todas as carreiras finalizarán aquí na meta. Por iniciativa da Asociación de Veciños de Carreira, a proba converterase tamén neste ano nun memorial a Manuel Ruiz, técnico municipal de deportes falecido pasado ano, que foi un dos principais impulsores desta carreira que cumpre xa 25 anos. Un pouco a idea de solicitarmos desde a Asociación de Veciños, no, que se fixo unha proposta diante da directiva, foi aprobada por unanimidade, porque sabemos o que era traballar con Miguel. Levamos algúns, xa desde a época de Miñoteiras, pois 20 e pico anos colaborando na organización con Miguel e con Javi, non? Que é o seu digno sucesor, tanto Javi como ahora Fran van a seguir mantendo ese relevo e o van a facer pois igual de ben, porque as bases están marcadas, a forma de traballar está marcada, simplemente temos que seguir un pouco ese camiño que xa está andado. Os interesados en inscribirse poden facelo ata o próximo mércores en msports.es ou na web carreirasgalegas.com. A proba forma parte dos circuitos de carreiras populares da Deputación da Coruña e da Mancomunidade Barbanza Arousa.